o deporte, os deportistas, os aficionados, sairemos, sairedes, volveremos a disfrutar dos vosos éxitos. Este é o mensaxe dos deportistas da provincia de Pontevedra para toda a súa afección. As nosas accións son de vital importancia para vencer este virus. É a única maneira de que podamos isto acortalo de alguna maneira. E quedarse en casa. Mucho ánimo a xente que está na casa, que aproveiten o tempo para pensar en eles. Que mellor maneira que dedicarnos tempo a nos mesmos. Quedarvos en casa, que imos a ir desta canto antes. Para así poder gañar o partido coronavirus. Volver a disfrutar do deporte da vida xuntos, hai que parar a evolución do virus. E iso farémolo xuntos, animando a xoito aos nosos sanitarios e toda a xente que está a loitar por cada un de nós. Son momentos moi duros, pero ben seguro que sairemos desta. Non perdades a esperanza. Esperanza porque estou convencidísima de que disto imos sair fortalecidos. A forma de afrontalo, vi moito de nós, somos galegos, somos xente diferente. Estamos sendo máis fortes que nunca. E isto verase reflexado en un futuro. Pronto chegaremos á meta, a esa meta que todos desexamos. Saldremos desta e saldremos mellor do que estábamos. Un aperto a todos. Moito ánimo, pódese. Unha forte aperta. Un bico moi grande. Moito ánimo e forza. Un saúdo. Unha aperta. Quedade na casa. Superaremos isto. Moitísimo ánimo. Moitísima forza a todos. Forza. Ánimo. Un abrazo para todos. Xuntos podemos.